Amigo, adoitamos asociar a provincia de Lugo ao mal tempo, ao frío, ás baixas temperaturas, pero son eses os ingredientes para que sexamos máis infieis? Cando chove, xa sabes o que pasa. Tens que chegarte. ¡Ay! Eu penso que iso hai en todos os sitios, en todas as provincias, non solamente en Lugo. En Coruña tamén hai, en Pontevedra, non digamos, ao mellor en Ourense menos. A verdade de todo, eh? Os estudos afirman que o 35,71% dos habitantes da provincia de Lugo son infieis. Pode ser. Non, en Lugo e en Galicia enteira. Pero por que? Home, porque somos moi moi lanzados pa diante. Porque donde hai puerto de mar sempre está a ti? Será polo frío. Ela, usted por que cree que hai tanto infiel aquí en Lugo? Porque se ve moitas cousas. Aquí somos todos moi guapos, entón temos que ser infieles. Antes había menos infieles, agora hai máis. Que igual o que pasa é que o mellor non din. Infiel, non. Parece. Oh, pero aquí se ve moitas cousas. O que pasa é que tamén agora cambiou moito a vida. Bueno, infieles e infieles, ou vos toda a vida. Oh, eu penso que somos moi agarimosos, é moi medrosos. Sabes o que pasa? Que aquí en Lugo somos moi festeiros. Vai, seres? A ver, que está pasando en Lugo?